Complicado. Hecho dicía eu que era moi complicado. Moi complicado, unha cadeira para os tres. Bueno, recanteiros, onde están os recanteiros? Onde? Están nos seus camaríns. ¡Hola! Mira, mira toda a chamada aí. Aí están esperando esa chamadas que empezan a producirse dende hoxe, día 17 de decembro, ata o día 7 de xaneiro. Ata o día 7. Seguimos lembrando ese número 988-600099, o que terán que chamar dende hoxe ata o día 7. Así que imos seguir lembrando esas actuacións de cando pasaron por este escenario recanteiros. Imos cos 5 seguintes. Non se dá conta que non me interesa. Serea dominio